primeiro sketch da noite. Atención, viaxamos á farmacia de Milagros. Vamos alá. Hola, buenas, ¿qué tal? Hola, que tal? ¿Qué quería? Pois mira, necesitaba a píldora do día despois. ¿Perdón? ¿Que necesito o qué? Que quería a píldora do día despois. E non che acordou un pouco tarde? No, dijo porque a píldora do día despois, como ben o seu nombre indica, é para tomar o día despois. Xa, pero estive un pouquiño liada, non sei. Xa vexo, xa. Pois eu que sei o que che podo dar agora, miña filla. Eu que che poderei dar. Toma. A ver. Preservativos. E isto como teño que tomar? Como tomo? Cada 8 horas? Bueno, hombre, bueno. Agora xa entendín todo. Bueno, que tal, como estamos? Non hai gripe por aquí? Teño aquí uns antigripales buenísimos, porque resulta que todos os periódicos levan meses falando da ola de gripe, que si hai gripe A, que si 5 virus nun, que si non sei que. E claro, eu emocioneime de tal maneira que comprei toda esta morea de caixas de gripazón fuerte, non? E resulta que xa está baixando a incidencia de gripe e eu non vendín ni unha sola caixa de gripazón en toda esta temporada. Pero que está pasando neste pueblo que nadie colle a gripe? Perdón, ¿eh? Hola. Rafa. ¿Qué? Pero como vas ter gripe se ti traballas nunha farmacia? Pero ti és tonto. No, pasa para traballar ahora mismo, ¿eh? Dolor de huesos, dolor de huesos. Dolor de huesos vai che doer despois da malleira que che vou meter. Dios, que te fixo. Vamos a ver. Ninguén colleu gripe neste pueblo e vai na coller un mono a este. Pero que se cree este tipo? Já estás aquí? Sí, que tal? que tal, Milagros? Foi boa idea o de alquilar o piso aquí ao lado da farmacia, eh? Bueno, piso... Eu non lle chamaría piso a un garaxe con unha tenda de campaña, verdad? Pero... Bueno, pouco exagerado. ponte a traballar, vale? Desembala todo ese traspalé de gripazón forte. Todo eso? E lévalo para o almacén. Venga. Pero como pediches tanto gripazón forte? Pois pedín tanto porque dicían que iba a haber unha chea de gripe, que o pico que iba a ser en enero, despois iba a ser en febrero, e... Cando veña, aínda non entrou pola porta da farmacia, o primeiro cliente con gripe deste ano. Pareceche normal. É que igual van a outra farmacia, porque... E por que van ir a outra farmacia? Porque ti tes un carácter, ás veces, complicado. Que teño un carácter complicado? Pero Eso- teño un carácter complicado No, porque no. teño un carácter complicado. No. Estás despedido, fuera! Bueno, pois polo menos así recupérome tranquilo da gripe. Vou pa cama, chao. No, non vas para a cama. Estás readmitido outra vez. Coño outra espalera e leva ao pau do cero. Venga. Que tal, Milagros? Que Joder, estamos? escoítase vos berrando da rotonda. A que? Parecedes Andy Lucas berrando todo o día. Está Panorama firmando autógrafos na rotonda. Sabes eso, non?
Están os lechugas mandando tocar a gaita na rotonda. Ahora hai que dicir así. Eu non entendo Que tal? nada. Que tal? Que querías, Chicho? Vou mirar a tensión, como sempre. Para mirar a tensión na máis? Si, a pastilla non tomo, pero mirar, miro. O sea, polo menos para Bueno. saber que a teño alta. Pero mira unha cousa, Chicho. Igual non sabes, pero... Coita! Dime. Igual tes gripe, Eu? No, gripe non. Eu non creo na gripe. Como non A crees? gripe é psicológico todo. Que gripe, ni que... Eu cando... A gripe non existe. Ese é un cuento chino. Eu cando fixen a mili en África, ali en África, en Tailandia, ali unha vez. Ali non había que preocupar. Aí preocupabas se te mataba un escorpión, nin gripe ni nada. Que gripe ni gasto. De que estás falando, Chicho? De que? Que todo o pueblo sabe que fixaste la mili en Cáceres no Economato. Cuidado no Economato, No Economato había unhas batallas tamén co sargento porque quería que lle fixera descuento no Vagisil. No Vaginisil, no... Bueno, neso. Enchupa! Milagro! Non chupa! Hai que meter moneda, amigo. Ostras, de moneda, atención! ¡Hombre! Non chupa! Hoxe Milagros está de nós, E logo? Comprou todo ese palé e non vendeu nin o primeiro. Que é? Que é? Gripazón. Va, gripe. Epa, gripe. Pero Sí. como é posible que en todo o que levamos de inverno non entrara ningún cliente con gripe aínda nesta farmacia? Digo cheo porque Por que? o médico novo. Que médico novo? Hai un médico novo. Hai un médico novo. Tú non sabías que había un médico novo? Eu non. Tú tampouco sabías que había un médico novo? É que non lin o guión enteiro, non sei. Sí. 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 Ah, o doctor, o novo. Sabedes que hai un médico novo, sí ou non? Sí. Oh, non. Sí. Pois hai un médico novo. E o médico novo non cree nos medicamentos. Como vai haber un médico que non crea nos medicamentos? Iso é como se me dis que Jalloso non cree nas jaitas. Pois está noutra medicina o tío. Manda ya, non dá medicamentos, non dá medicina. El manda camiñar, remedios caseros, comer noces, tomar pelas de plátanos fervidas, osteopatía, esternocleidomastoideo. Bueno, eso... movidas de ahí. Oye, este hombre. Todo natural. Todo natural, nada de química. Eu tamén penso que a orixe das enfermidades cada vez está... Que eu tamén penso que a orixe das enfermedades cada vez está máis no estilo de vida, nos alimentos, en como xestionamos as emocións. Ao final, unha sinerxia de cousas que fan que a cura este máis cerca do que pensamos. Pois sí que estaba máis cerca do que pensaba, sí. Sí que estaba. No. Vaya cantada, No, foi... Doeu-me a min. Doeu-me máis a min que a ti, Porque lle deixe tú que dalle a Juan Ramón Matoi. Vai dar unha cousa, Chicho. E o médico ese do que falas, o médico... Médico novo? Comunista ese. Bueno, o médico. Bueno, sabes si está recetando algo para a gripe? Sí. Para a gripe está dando ortigas fervidas con mel e limón. Para a gripe? Sí. Teño aquí no termo. Podo probar a ver se melloro? Tranquilo. Ortigas fervidas con mel e limón para a gripe. Espectacular. Podes beber 1 litro cada día. Ostras, está asqueroso esto. Sabe Ben. espárrago. Eu probei antes, sabe ben. Proba outra vez. Está duro, Ao principio, pero despois vai. Ortigas con mel e limón. Non está bon ou que? Ah, está asqueroso, sabe espárrago. Ostras, esta é unha muestra de orina que me perdeu.
esas cousas que distí que fai cas sortijas funcionan. Como? Funcionan. Bueno, eu que che digo que non hai rastro de gripe por ningún lado. Ni noravirus, nin pentavirus, ni nada de nada. Soluciona todo a base desto. E hostias con vinagre pas varices. Pero que clase de médico non receta medicamentos? Por favor, que quere arruinar o choio aos farmacéuticos, non? Xa che dixo unha cousa, A min o doutor ese que non me entre pola porta, porque lo reviento, Buenos días. Buenos días. Bueno, pues, ¿lo reviento o me revienta él a mí? Buenos días, ¿cómo estamos? Buenos días, ¿qué tal? ¿Cómo Muy está? O médico novo, verdad? Buenos días, lo mismo. Médico nuevo, Soy, sí. ¿Qué tal? Muy bueno, doctor. Muy buenas. Lleva la batita corta. Cortita Ah, muy bien. y apretadita. Tenga cuidado, ese que... A vella está jodida porque non vende nada de medicamento para a gripe. Está que se suben polas paredes. Estou que me subo polas paredes, pero non é de cabreo, precisamente. Hombre. Arre, vai abrazo tes. Hombre. Va con esa batita cortita. Peito. E isto todo que o consigue usted? A base da osteoporosis? Osteoporosis. Dixeste isto? É mi osteopía. Bueno, osteoporosis. Que isto é cas sortijas ou con que? Con que consigues usted? Esto é meu. É seu? Sí. Todo? É meu. Ajá. Chicho, que? Casi me quedo dormindo ahora mismo. Sabes? Non vi as letras desde aquí, joder. Cambiarla das gafas. Que? Cambiarla das gafas non vi as letras. Pero, mira unha cousa, Milagros. Me dixeches que llevas verdad por non dar medicamentos para a gripe. A ver, realmente medicamentos para a gripe como tal non existen. O que hai son medicamentos que fan paliar os síntomas para que o proceso gripal sexa máis levadeiro. Claro que sí. Así é. Sí, señor. Se tenía que decir y se dijo. Claro que sí. Falou moi ben. Falou moi ben. Dixente exactamente o mismo fai 2 minutos e reventaxes na orella. Ah, sí? Sí. Pues, a ver se reventou outra. Estás despedido. Venga. Aireando. A ver, eu que ofrezo un produto natural. Sí. Un produto que fai reforzar o sistema inmunolóxico. Ajá. Algo así como prevención. E todo eso fai usted con ortijas fervidas. Bueno, ortigas fervidas e mel con limón. E mel con limón. Pois Mel mira, con limón. eu teño unha horta chea de limoeiros e chea de ortijas e teño hasta avispas Maravilloso. na horta. Perfecto. Eu creo Avispa para qué? pa o mel. Avispa non dá mel. Cancho dixo, se lle falas con cariño a mellor dacho, Iso hai que miralo. Sí. Sabes o que lle dixo eu, doctor? Vou Sí. facer eu un remedio deses contra a gripe do que me está falando usted e voulle chamar o milagro de milagros. Xa, pero hai que saber as proporcións exactas, non vale calqueira cantidade. Hai proporcións. Bueno, Claro. pero xa a noite cenamos. E despois no postre xa me das as proporcións exactas. Milagros, no, porque o remedio é meu. Vendo a módico precio. Envasado é todo. Cabrón. A madre que me parió. Te non patentado, tío. O sea, que o único que queres é reventarme a min o negocio, non? Aí está. Xa me parecía a min raro que un médico non recetara medicamentos. Pero veo a farmacia. Dixo eu. É verdad. E como veo a farmacia se usted non cree nos medicamentos? A que veo a farmacia? Porque viña a buscar a ver se tiña algo polo lombo que ando un pouco fastidiado. Apolo. Ai, don Chulo. Sí, pero medicamentos non quero. No, Queres isto- medicamento? No, isto non é medicamento. Non quero. Isto non leva química. Que llevas dar logo? Así millor. Isto totalmente natural. Polo. Polo, Claro. chamanlle Sí. jarabe de palo. O charriar eu agora.